Expo Urense acolle esta fin de semana o 13º salón do automóvil con grandes oportunidades en vehículos novos e de ocasión. O Obradoiro de Emprego CarboSan San 2022 conta con 20 alumnos seleccionados para formación e traballo durante 12 meses. Oxe, no noso espazo de entrevistas a Cotío recibimos a nova alcaldesa de Cenlle, Rebeca Sotelo. Concello de Rivadavia abre a convocatoria para a contratación de auxiliares para reforzar o plantel do servizo de axuda no fogar. Para todos, moi boa noite. Como están? Comezamos hoxe falandolles de Espourense do 13º Salón do Automóvil que poderán desfrutar esta fin de semana. Calquera que busque un vehículo novo ou de ocasión pode achegarse ás grandes ofertas que durante os próximos días estarán disponibles nesta feira. 14 concesionarios da provincia de Ourense pertencentes á Asociación de Concesionarios de Automóviles de Ourense, a Cauto, participan como expositores no 13º Salón do Automóvil que ofrecerá grandes oportunidades ata o Vindeiro Domingo, día 23. Haberá un único salón onde se poderán atopar coches novos e tamén de ocasión. Como incentivo para animar os visitantes, a organización volverá a sortear entre todos aqueles que pechen a compra dun automóvil novo ou de ocasión nestas citas un cheque regalo por importe de 6.000 euros a descontar do prezo de compra do vehículo adquirido. Este ano repítese tamén a colaboración con Caritas de Ourense, entidade que recibirá ao rematar estas citas 15 euros por cada vehículo vendido, que será achegado entre Espourense e Acauto. O horario deste 13 terceiro salón do automóvil será para o sábado día 22 dende as 10 da, da mañá ata as 8 e media da tarde e o domingo día 23 dende as 11 da mañá ata as 8 da tarde. Quedan todos convidados. E ademais, mañá sábado no Carballiño rematará a terceira edición do Obradoiro Cardio Saudable posto en marcha polo persoal do Centro de Saúde do Carballiño en colaboración co Concello. Maña sábado rematará a terceira edición do Obradoiro o Carballiño Cardio Saudable, unha actividade que se desenvolveu durante toda esta semana e que está organizada polo persoal do Centro de Saúde colaborando con eles o Concello do Carballiño. Pecharán cunha sesión en clave de xogo, un obradoiro para toda a familia, dirixido a aprender en materia de primeiros auxilios. O obradoiro pupas sustos e outros desgustos comezará as 11 da mañá de maña sábado. O obradoiro de primeiros auxilios que está pensado para aprender primeiros auxilios en familia, todos xuntos, abuelos, nenos, pais, xa sí, eh, todos, a entrada é libre a todos, menos o do sábado, que por un tema de espacio hai que anotarse. Pode non facer no centro de salud na consulta de Melania ou na de pediatría eh, ou no correo héroes arroba pu, eh, pupas.org. E seguimos falando de obradoiros, neste caso do obradoiro de emprego Carbosan 2022. Neste caso será o Concello de Maside o encargado de xestionalo. Así, xa contan con 20 participantes que comezarán a súa formación e traballo durante os próximos 12 meses. O Obradoiro Carbo SAM 2022 xa está en marcha logo de que o Concello de Maside, o encargado da súa xestión este ano, fixese a selección dos alumnos entre as propostas presentadas. Foron un total de 20 os que se embarcarán nun completo ano de formación e traballo. Nos concellos que conforman esta iniciativa, o Carballiño, Boaburás, Maside e San Amaro. Este ano a iniciativa conseguiu unha subvención da Consellería de Promoción do Emprego e Igualdade, sumados os 30.000 euros como incentivo á contratación. E pasamos agora a falar do Ribeiro. Xe no noso espazo de entrevistas a Cotigo recibimos a nova alcaldesa de Cenlle, Rebeca Sotelo. Despois de que fai unha semana, hoxe mesmo, o anterior alcalde cedese ese posto a causa de motivos persoais. Unha semana despois de acceder o cargo de alcaldesa no Concello de Cenlle, Rebeca Sotelo, acompáñanos hoxe no noso espazo de entrevistas a Cotigo. Na súa traxectoria política comezou neste concello durante a etapa de alcalde de Gabriel Alén, o actual delegado da Xunta en Ourense. Durante esta legislatura foi tenente alcalde do equipo liderado por José Manuel Rodríguez, que chegou o cargo en plena pandemia e deixou este cargo alegando motivos persoais. De feito, foi así, bueno, os meus compañeros pensaron en min para que seguira seguindo a estela de José Manuel, por así dicilo. E eh, bueno, eu estou moi contenta de que eles poñan a súa confianza en min, e eh, que, bueno, espero facelo ben. Nos últimos días, Rebeca xa mantivo encontros co presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, e co delegado da Xunta, Gabriel Alén. Os que lles presentou peticións en canto a necesidades deste Concello. E, ali eu trasladei o que eu quero para Cenlle, ceñe, e pedín varias cousas que, se si se poden facer, pois vanse a facer. Como, por exemplo, pedín a limpieza do noso paseo fluvial, que para min é importante telo limpio, porque moita xente pasa diario por aí e camiña. Despois tamén pedimos un trator, porque eu creo que para o Concello de Zenlle hai moitísimas limpiezas. É algo que é fundamental que temos que ter limpio. E, tamén pedimos un campo de fútbol de alba artificial, que iso será co paso do tempo. O Concello de Rivadavia publica no Boletín Oficial da provincia que se abre a convocatoria para seleccionar a persoas auxiliares para reforzar o servizo da xuda no fogar. O Boletín Oficial da Provincia publica hoxe a normativa pola que se regula a convocatoria e elaboración das listas para a provisión temporal do posto de traballo de auxiliar de axuda no fogar no Concello de Rivadavia. O prazo de presentación das solicitudes é de 15 días hábiles seguintes que contarán dende que se publique este anuncio na xornada de hoxe. Poderánse formular as presentacións no registro xeral do Concello. As solicitudes deberán presentarse de conformidade co que dispoñen as bases, que se poderán consultar no taboleiro de anuncios do Concello en horario de oficina durante o prazo de presentación destas solicitudes. E pasamos agora a programación para esta próxima fin de semana. O arqueólogo Jorge Lamas realizará unha visita guiada ao Castro de Cameixa en Boborás. Será o vindeiro domingo e non fai falla inscripción previa. O próximo domingo, día 23 de outubro, ás 11 da mañá, realizarase unha visita comentada á excavación do Castro de Cameixa. Será o arqueólogo director da excavación, Jorge Lamas, o encargado de guiar a mesma. A finalidade desta iniciativa será de coñecer os avances e descubrimentos da última campaña, financiada pola Consellería de Cultura da Xunta de Galicia en colaboración co Concello de Boborás. O punto de encontro será o campo da festa de Cameixa e non fai falla en inscripción. En o Carballiño, maña sábado, continúa a decimoquinta edición da Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón. Neste caso, acollen a unha compañía de Berín. Temos de novo no Carballiño unha das obras participantes na 15ª Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón, que organiza o grupo de teatro Tiruleque co patrocinio da Deputación de Ourense e o Concello do Carballiño. Este próximo sábado, día 22, achegarase a Vila a compañía de Berín La Caja de Pandora, unha comedia dramática que co título Sempre nos quedará Venecia, asómanos ao mundo das residencias de maiores. O tempo de contarnos cun diálogo irónico o abandono no que se atopan moitos de ser residentes. Esperando nas fins de semana as visitas dos familiares que ás veces nunca chegan, senón hai cartos polo medio. Un tema tratado con certa comicidade, pero que nos fai ver a situación de tristura que os nosos maiores padecen moitas veces. E o día 22 que ven a un grupo de Berín, a la Caja de Pandora, cunha unha comedia dramática que se desenvolve nunha residencia e eh, reflexa, vamos, de un punto de vista en certo modo cómico, pero non tanto, a soedade na que se topan moitas veces os residentes, en este caso son unhas, unhas residentas que esperan sempre a visita do fillo que nunca chega. Ao final chega e o que quero fillo son cartos. Eh, todos son el, o que se queren aproveitar da, da señora e non venen simplemente a visitala. Pero bueno, está, a verdade que a nos gustou nos moito a, a, a interpretación sobre todo de unha das actrices que, que é eh, moi boa, moi boa a interpretación dela. A representación será maña sábado no Auditorio Manuel María da Vila do Carballiño a xoito da tarde, cun custe da entrada de 5 euros. E ademais, este fin de semana tamén haberá cine o novo cine de Leiro trae unha estrea destes últimos días de ciencia ficción la playa. Oxe, ademais, ainda están a tempo de chegar a segunda sesión do Cineclube do Carballiño, que este Benres proxecta o filme La Hija Oscura. A esta última sesión será as de Gmedia en versión original subtitulada su no Auditorio Manuel no María do Carballiño. O novo cine de Leiro, pola súa parte, trae para esta fin de semana o filme Black Adam. Case 5.000 de anos despois de ser dotado cos poderes onipotentes dos antéricos deuses, Black Adam é liberado da súa tumba terrestre, preparado para liberar a súa única marca de xustiza no mundo moderno. Este filme poderase ver o sábado e o domingo ás 5 da tarde e ás 8 da noite, e o lunes e xoves próximos ás 8 da noite. Ni voy a rendirme. Ya estamos. E hoxe, día 21 de outubro, é o Día Mundial do Aforro de Enerxía. Esta data foi instaurada no ano 2012 polo Foro Energético Mundial. Creouse ca intención de conservar os recursos naturais e para lograr eficiencia na área energética. O que representa é que o coidado do medio ambiente é unha tarefa que nos corresponde a todos. Nesta materia de aforro de enerxía creáronse iniciativas como a da Hora do Planeta, que consiste en un apagón eléctrico voluntario dunha hora de duración. En os deportes nova fin de semana de fútbol, contamoslle como quedan os enfrontamentos para estes próximos días. Nova fin de semana de fútbol para Nosa Contorna. O Club Deportivo Arenteiro xogará mañá sábado ás 5 e 30 da tarde fronte ao Club Deportivo Laredo. Farano no campo de San Lorenzo, en Cantabria, xogando fora da casa. O Sporting Carballiño xogará o domingo ás 4:30 da tarde fronte ao pabellón. O Atlético Arnoia enfrontarase tamén o domingo ás 5 da tarde o Pontellas no campo da Queixeira, na casa. O Maside xogará tamén o domingo ás 5 da tarde fronte ao Nogueira, no campo da Tella. O Club Deportivo Ocea tamén na xornada dominical xogará ás 5 da tarde enfrontándose ao Arrabaldo, no campo do Lodairo. A Unión Deportiva Salamonde xogará mañá sábado fronte ao Porqueira. E o Arenteiro B xogará tamén mañá sábado ás 4 da tarde fronte ao Palmés. En canto á previsión meteorolóxica para esta fin de semana, esperan os choivas que tamén estarán abundantes e tamén nos continuarán a próxima semana. No Carballiño as temperaturas estarán estables nos 10 graus de mínima e nos 17 de máxima, ainda que poderán chegar aos 19 esta fin de semana. Na capital do Ribeiro tamén se esperan choivas para os próximos días. As temperaturas estarán nos 12 graus de mínima e máximas de 19 que se poderán incrementar ata os 22. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos de que a farmacia de Garda para esta fin de semana será de Ignacio Estela Fontaiñas, na Rúa Rosalía de Castro, número 20. Nos volvemos de novo ao próximo LUNX con máis información. Desfruten da fin de semana. Expo a acolle esta fin de semana o 13º Salón do Automóvil con grandes oportunidades en vehículos novos e de ocasión. O Obradoiro de Emprego CarboSan San 2022 conta con 20 alumnos seleccionados para formación e traballo durante 12 meses. Oxe, no noso espazo de entrevistas a Cotío recibimos a nova alcaldesa de Cenlle, Rebeca Sotelo. El de Rivadavia abre a convocatoria para contratación de auxiliares para reforzar o plantel dos servicios de ayuda no fogar.